Boas, estresadas. Somos Santía e Alberto e estamos un día máis na nosa sección Non se estresen. Hoxe, no noso vídeo imos a falar sobre a historia da copa menstrual. A verdade é que vivimos nunha época privilexiada para falar deste tema, porque tanto a ecoloxía como a sostibilidade abriron novos camiños para as persoas que teñen menstruación. Un deles é a copa menstrual, pero non pensades que é un invento de hoxe. É un invento que ten registrada a súa primeira patente en 1937. Concretamente, a persona que a fixo foi Leona Chambers, actriz, inventora e autora estadounidense. Tamén hai quen fala de que houve precursoras desta copa menstrual, que eran feitas de goma verde e coñecidas baixo o nome comercial da Entete, pero que non se chegaron a comercializar en Europa. Moi ben, volvendo á patente de Leona Chalmers, que tamén era coñecida naquela época, cun nome moi extraño, verdad? Receptor catamenial. Que dis ti, pois xa nos vamos ir liando un rato, xa ven, é o que ten. Tiña un problema, que estaba realizada en caucho vulcanizado, e era un material que escaseaba moito durante a Segunda Guerra Mundial. Parece que nesta época tivo unha gran difusión, pero a súa autora non logrou convencer o público feminino americano. Por que? Por varias cuestións. Primeiro, a copa era moi ríxida. Segundo, o tamaño da copa era moi grande. Terceiro, que para min é un dos máis importantes, que son cuestións culturales, posto que implicaba andar cos xenitais e, sobre todo, co fluxo vaginal, e eso naquela época era tabú, e ainda hoxe en día en determinados sitios tamén non é. Outra posible causa é que no 1929 el Haas deseñou o primeiro tampón, cuyo a imaxe da patente tedes aquí, e comezou a súa comercialización en 1931 baixo o conocidísimo nome de Tampax, creo que todo o mundo conocemos. En 1959, Chalmers vendeu a súa patente a Robert Orek, que a tratou de comercializar baixo o nome de Tasset. Chegou un punto en que, como non era rendible, retirouse no mercado no 1963. En 1987, reaparece a copa menstrual, solo que en vez de fabricar materiales rígidos e incómodos, foi fabricada en látex e en dos tamaños. Bueno, eso foi favorecendo o seu uso. Pero, bueno, como todo mundo sabemos, o seu boom foi a partir do ano 2000, que se comercializou en silicona. De feito, na actualidade hai un montón de marcas que a comercializan en diversos tamaños, colores e formas. E na actualidade é unha opción sostible tanto económicamente como co medio ambiente. Esperamos que vos gustara o vídeo. Se tedes algunha pregunta, deixade nos comentarios, dadlle a like e suscribídevos.